previsión para o 25 de febreiro de 2016. Hola a todos e todas, saúdos de Raúl. Volvemos coa previsión do tempo dende o CPI con o Fenosa de Ares. Agárdase estes días unha alternancia de ceos con nubes e claros con momentos con ceos moi anubrados. Haberá precipitacións todos os días, máis choiva o venres e coas menores precipitacións previstas para o domingo. As choivas previstas por tempo.com serán ata de 15 mm o venres. Este mes levamos recollidos no cole case 100 mm xa, como podedes ver nesta captura da nosa páxina web. En canto ás temperaturas, teremos mínimas sobre 6 grados. Esta semana tivemos a mínima do ano de 0,8, como vedes nesta tabua de datos, que se recollen as máximas e as mínimas que recolle a nosa estación. As máximas serán sobre 10 grados, como vedes as variacións térmicas serán mínimas, e o que indica que o ceo estará cuberto a maior parte do tempo. En canto ás mareas, serán de aproximadamente 1,5 metros, tendo as preamares ás 6:45 da mañá e ás 6 da imaxe da tarde. Como vedes na imaxe, xa temos 11 horas de luz, amaece ás 8:15 e anoitece ás 7:15 da tarde. A nosa previsión baséase nos datos obtidos de Meteo Galicia, tempo.com, AEMET, tabladomareas.com e Meteo Office. Saúdos dende o CPI Conde de Fenosa de Ares, e rematámonos cun refrán de febreiro deste ano de bisiesto: febreriño curto cos seus 28, o que, se vos contas lle botas, 29 che ha de dar. Non olvidedes suscribirvos ao noso canle de YouTube, e, se queredes, os nosos datos actualizados, baixaros a aplicación Ares Meteo do Play Store. Boa fin de semana.